Este sábado, a partir das 9 da mañá, disputarase na Praia de Carragueiros unha nova edición e xa van 7 da travesía nado Illa de Bensa, organizada polo Club Natación de Boiro. A proba está incluída tamén no Circuito Galego de Augas Abertas. Que ademais vai ser a sexta etapa do Circuito Galego Arzúa-Ulloa de Augas Abertas, que quedará só unha proba máis para finalizalo, que sería a etapa final do circuito. Pechadas xa as inscripcións, na proba participarán uns 170 nadadores que competirán en 3 categorías, con distancias acordes a cada unha das idades. Na travesía contamos con 170 deportistas de diferentes categorías, que se dividirán en 3 probas diferentes, a de 200 que xa para menores e máis adaptada, a travesía de 1000 para alevín infantil adaptada e máis popular, e a travesía de 3500 que xa que forma parte do circuito galego para a categoría élite e máster. Para poder desenvolver esta proba, o club conta co patrocinio de varias empresas, entre elas o Grupo Gealsa, de onde destacaron a importancia dos valores que o deporte aporta nas distintas etapas da vida. Sobre todo por lo que el deporte nos aporta en todas as fases de nuestra vida, compañerismo, educación, formación en valores tanto deportivos como personales, además de ayudarnos a construir una sociedad más diversa, plural y solidaria. Desearle de nuestra parte los mayores éxitos a todos los participantes e implicados en llevar a cabo esta prueba y que disfruten del fantástico paraje natural que tenemos en Barbanza y en este caso en Boiro, siendo siempre responsables con nuestro entorno. Tamén colabora na súa organización o Concello. Desde as 9 da mañán hasta as 12, 1 da tarde, van a disfrutar dun precioso espacio natural que é a Praia de Carragueiros, repito, e a Illa da Bensa, e, bueno, nun entorno inmellorable para disfrutar dun día de deporte, en este caso de natación. O edil de Deportes, Marcos Fajardo, aproveitou tamén o acto para facer un recoñecemento aos éxitos do club nestes últimos anos, poñendo como exemplo do bo facer en materia deportiva.